Moi boa xentiña, que tal? Benvidos, benvidas a un novo vídeo, a un novo fin de semana como director de coral. Este é un fin de semana vai ser larguiño, xa vos direi a onde vamos, pero marchamos ahora, venres, salimos 10 da mañán e chegaremos o luns 6 da tarde. Como podedes ver desta vez, como se nota que vamos un poquinho máis longe, e máis días, vamos un poquinho máis cargados. Así que nada, xa como sempre, vos irei contando a ver que tal. Xa chegou o Nadal. E aquí esperando polo autobús, mira que me atopei, ves? Do anterior concerto, que vos deixarei por aí o enlace do vídeo para que os que non o bichedes pues sepades de que trata. Os platinos con corales polifónicas de Mera, Cambre y Nos. Ahí está. Foi o 17 de novembro. Tenes o vídeo no canal. E tamén mirade o que me atopei. Concerto aniversario Coral Polifónica Santa María de Cambre, que foi o 19 de outubro. Servicios múltiples do Burgo, como coral de Migas, coral de Santa Conta de Cordeiro Valga, Santa María de Cambre. Está todo aquí o importante, ves? As orquestas, satélites e as miñas corales. E onde vamos a ir? Vos preguntaredes. Pois nada máis e nada menos que a Lisboa. Hoxe toca nos ir a Lisboa. Máis concretamente, temos concerto este domingo en Oeiras. Oeiras, que queda un poquinho pasado de Lisboa. Así que nada, vos irei enseñando un poquinho por onde vamos a ir, que viaxes vamos a facer, que excursións que vamos ver e evidentemente tamén un poquinho do concerto. Genial, ¿no? Pues bien. Tomaste una par de fantas. ¿Me dejáis bajar para mí? Sí, hombre, buenos días. Buenos días, buenos días, buenos días, buenos días, hola, buenos días, Buenos días. buenos días, buenos días, hola, buenos días, buenos días, buenos días, buenos días, buenos días, buenos días, buenos días por la mañana, hola, buenos días, buenos días, buenos días, buenos días, good morning, how are you? Hola, ¿qué tal? Buenos días, buenos días, Buenos días. buenos días, buenos días, buenos días. Eso. No sé si nos salirá. Bueno, buenos días a todos e todas. Ainda que chova, pois son bons días igual, non? Bueno, como vedes, vamos camiño de Lisboa. Pero bueno, faremos unha paradiña agora aí en frente á isla de San Simón, para tomar un cafecito ou eso, non? Se alguén quere parar antes, pois que avise, que diga. E despois xa vamos directos ao comedor, ao sitio de comer. Hostela nesta área, pois se alguna xente quere ir ao servicio. E despois seguimos xa, paramos solamente para ir ao servicio, non paramos para tomar café. Bueno, próxima parada para tomar café, San Simón. Bueno, aquí vamos a parar media horiña, ¿sí? Paradiña para o café e para comer. Bueno, pues primeira paradiña. Para min nunha das paradas, estaciones de servicio máis bonitas que hai en Galicia. Non as vin todas, pero para min é das máis bonitas, porque é a que está enfrente xusto da illa de San Simón. Vese aquí toda a ría e a verdade é que as vistas son moi bonitas, moi bonitas, moi bonitas. Se está algo nublado, pero bueno, igualmente sabedes que é precioso. E nada, como vos dicía, pois primeira paradiña que facemos nesta viaxe, que é bastante máis longa do normal, porque como vos dicía, vamos para Lisboa.
máis concretamente Oeiras, pero bueno, pertenece, por así decirlo, á zona de Lisboa. E temos concerto ali o domingo. Hoxe é venres, temos concerto o domingo, pero bueno, xa decidimos salir hoxe venres pola mañán, aproveitando que é festivo, pois para utilizar todo este día para facer a viaxe e despois mañán facer unha visita por Lisboa guiada, aproveitar para ver un poquinho a cidade e así xa o domingo temos o concerto, a actuación pola tarde e o luns xa nos volvimos de volta. E como sempre xa sabedes, comer hai que comer. Xa nada. Eu total. Bueno, chegamos. Toca repostar para facer a outra mitad, sí? Aquí temos a nosa comidinha, unha crema de verduras e un arrociño con vital ou non sei que é isto. Que aproveito. Igualmente. Bueno, pois xa comimos e agora toca baixar un poquinho a comidinha. Eu vou aproveitar para dar un pasiño por aquí porque vos vou enseñar agora que é unha especie como de mercado navideño, está aquí cheo de rapazada, así que vamos a ver que hai por aquí. Fixemos a parada ahora para comer aquí en Santa María da Feira. Comimos neste hotel, aí no restaurante do hotel. Antes de seguir ruta, que nos quedan 3 horiñas, aproximadamente 290 km, ata Lisboa. Bueno, ata exactamente o hotel onde nos imos quedar estos días. Bueno, podemos salir a estirar as pernas un pouco e tomar un café ou queira. Temos media hora. Pouco, Bueno, hombre, outra media despois. a volta. Bueno, paradiña. Fui botando a soneca. Estamos a 1h30 aínda para chegar. Xa son as 5:15 hora portuguesa, 6:15 hora española. Vamos facer unha paradiña para polo menos tomar algo e recuperar un pouco o espírito. Bueno, pois chegamos, aquí estamos despois de bastantes horas, son as 9:15 hora española, 8:15 hora portuguesa. Con el coche pasaba bien. Uno de 40, uno de... Chega ben de autobús por hoxe. Xa ficamos en Portugal. Chico, Juan para o director. Pois por fin estamos no hotel, por fin, así que toca un room tour. Bueno, pois esta entrada temos a parte hotel, moi ben, moi ben. Temos aquí a cama, súa cuniña, sí señor. Temos unha boa zona aquí de sala de estar, bastante grande. E o baño, genial. Moi ben. Vamos a ver se hai vistas ou non hai vistas. Debería haber vistas. Capaz que ahora de noite non sei se moito se verá. Pero bueno, unha boa terraza. Vamos a ver se isto se pode ver de alguna forma. Aquí estamos. Ai, pois ni tan mal.
Aquí temos a terraza da habitación, grande. Ahora non veredes moito que é de noite, pero aquí estamos. Por lá queda o que queda de Lisboa, a ponte esta mítica de Lisboa e demais que mañán iremos a ver. Así que nada, toca colocar as cousiñas, deixar todo colocado e baixamos a cenar. Si me falta el amor, nada soy. E tú tamén tes apartamento? Teño. Ademais, teño un apartamento con... Bueno, primeiro día completado, pois simplemente foi un día de transporte, de moverse dun lado para outro, porque, bueno, Lisboa parece que non, pero queda lonxe, tendo en conta que tens que ir en autobús, facer as paradiñas e demais, pois, bueno, pues leva tempo. Así que nada, hora española son as 11 menos 20, 9 menos 20, 10 menos 20, hora portuguesa. E nada, vamos a descansar un pouquiño porque mañán tamén vai ser día largo, que vamos facer bastante pateo por Lisboa e demais. E vos irei enseñando, vale? Boas noites. Bos días, segundo día desta viaxe, primer día que amanecemos en terras portuguesas. Hoxe temos un día bastante clariño, a verdad que está bastante ben, pinta bastante ben o día. E nada, o plan para hoxe é, agora mesmo vais a almorzar e ás 10 salimos para dar unha voltiña e visitar Lisboa. Así que, a ver que nos enseñan. Por ali queda Lisboa, esta é a ponte do 25 de abril, a mítica ponte de Lisboa. Así que supoño que hoxe atravesaremos isto para visitar Lisboa e máis sitios. Cinco e media. Momento. Vamos ca segunda ronda, ¿no? Zona do dulce. Ben, almorzo listo. Vámonos a explorar Lisboa. Espera que vos sacaron a máis cerca, que si non se ve. Que si non se ve. Non se vos ve os rasgos faciales, bonitos son. Pues eso, mientras menos se vea. Bueno, pues ni tan mal o hotelito, ni tan mal. Va bien, fuimos al... Estaba igual, pero también con vacaciones. Es un punto que está muy conectado con la expansión marítima portuguesa. Era de allá que salieron los barcos, las carabelas. Y entonces Lisboa en el siglo XVI fue la capital, una capital europea donde llegaban las mercancías de Brasil, de Asia, de África. Plaza del Comercio era uno de los mayores mercados de la Europa y entonces se quedó la capital de la época de los descubrimientos, como le llamamos hoy. Aquí existían dos torres, esta al lado norte y la otra en el lado sur. La del lado sur se destruyó por el terremoto de 1755. Eso es un capítulo muy importante de la historia de la ciudad. A 1 de noviembre de 1755 tuvo un terremoto, un 9 en la escala de Richter. 45 minutos después del terremoto, un tsunami ha inundado toda la parte baja de la ciudad.
y después la ciudad ardió por 9 días. Entonces fue una destrucción total. La ciudad que hoy tienes, toda la parte baja de la ciudad, fue reconstruida después de ese terremoto. Aquí a la derecha miramos el Tajo, el río Tajo, que empieza a este de Madrid, en la sierra de Albarracín. El 5 de abril es la misma estructura que la Oakland Bay Bridge en San Francisco, pintada del naranja internacional de la Golden Gate en San Francisco. Fue construida por la misma compañía, the American Export Steel Company, y el puente aquí fue inaugurado en 1966. A la época se llamaba Puente Salazar, que era nuestro dictador, y cuando tuvo la revolución de 25 de abril de 74, le cambiaron el nombre con la fecha de la revolución. Entonces aquí a la izquierda consigues mirar el monasterio de Jerónimo. Está construido en piedra caliza. Esta parte aquí, que es la iglesia, está original a 1500. Tienes que volver. Qué fumante. Es el monumento a los descubrimientos. Esa va a ser nuestra última parada acá. Después vamos a ver cómo estamos del Atlántico Sur. Tienes aquí un plano. Puedes... Aquí, mira. Tienes aquí un plano del vuelo que salió de Lisboa. Primero se quedó en Las Palmas, después... Forte do Bon Suceso, memorial dos combatentes de ultramar, que é da guerra de África. E a Almada, ¿conoces Almada? Un monumento a los descubrimientos, en la verdad, es un monumento al infante. Por muchas cosas, fue él en el siglo XV que desarrolló la construcción de la carabela. Fue el que pensó la vela latina de la carabela. Su contributo no fue solo como un estratega, pero también como ingeniero de los barcos a la época. Entonces por eso tienes ese monumento. Era de ese mismo punto que después, más tarde, para las expediciones empezaron a salir las carabelas. Fue de acá que salió Vasco da Gama para llegar a India, Pedro Álvares Cabral para llegar a Brasil, y muchos otros. Lo que es importante de aquí, cuando mirar el plano con los puntos de las fechas, los puntos del mundo con las fechas a que llegaron los portugueses, es una oportunidad para mirar, uno se enterar que en el siglo XVI los portugueses navegaron 3/4 del mundo. Entonces, eso fue uno de los legados del Imperio Portugués,
en el século XVI, el Imperio Portugués compartió el mundo con los españoles. Entonces para oeste era para Castilla, para España, para navegar para este era para los portugueses. El Imperio Portugués en el século XVI fue el primero imperio global del mundo. Antes de los portugueses tuvieron muchos imperios, los romanos, los fenicios, los griegos, pero los portugueses fueron los primeros a tener una presencia en todos los puntos, todos los continentes. Vamos a ver, los portugueses tenían Brasil, Sudamérica, hicieron navegaciones en África, llegaron tan lejos como Macao y mismo llegaron a la orilla de Australia, a una isla que se llama Timor, que durante la Segunda Guerra Mundial fue el único territorio portugués ocupado por los japoneses. Entonces, en el século XVI, el Imperio Portugués tenía una presencia en todos los continentes del mundo. Ay, madre mía. Bueno, pues después de este pequeño paseño que dimos por Lisboa, xa viches que fomos un pouco máis pola beira do río. Ahora vamos comer, despois pola tarde vamos a Almada, que sei que é un puebleño que está aquí cerca, que é moi bonito, iremos a ver, non o conozo. E despois, de cara máis á noitiña, cando xa sea un pouco máis noite e encendan as luces todas de Navidad, pois vamos ir ata o centro de Lisboa. Bueno, yo voy a alquilar esa donde... Muy bien, pues nos vamos para Almada. A ver qué tal ese pueblo, que es muy bonito, no lo conozco, pero vamos a ver qué tal. Se está esperando la gente. Vamos. Durante la Segunda Guerra Mundial, los padres y las madres portuguesas iban al santuario de Nuestra Señora de Fátima para rezar para que la guerra no afectara Portugal. Y la verdad no afectó. Entonces, en 1947, el cardeal de Lisboa fue invitado a la inauguración del Cristo de Brasil en Río de Janeiro. Y cuando volvió, tuvo la idea de construir un Cristo igual aquí en Lisboa como el pagamento de la promesa concedida de Nuestra Señora de Fátima de librar Portugal de la guerra. Entonces, en los años 50 se empezó la construcción del Cristo Rey en el lado sur. Nosotros mismos tenemos más un Cristo que es mucho más pequeño que eso, que es un Cristo que está en la isla de Madeira, en un pueblo llamado Garajao. En Garajao también tienes otro Cristo que está volvido a la dirección del Cristo de Lisboa. Entonces, el Cristo está consagrado al corazón de María. Por eso, cuando llegamos cerca de las toatas, si mirares al pecho, vas a mirar el corazón de nuestra. El Cristo, la estatua de la base hasta la cabeza del Cristo tiene 100 metros de alto. La imagen tiene 30 metros. Hachis bonita que te tapa el director. Está sentada, mujer. Es muy grande. Hola. Patata. Hola.
mi corazón. Ahí vas a Adiós, con el corazón. Desde el Cristo tienes la mejor vista para la ciudad de Lisboa. Se consegue mirar la ciudad toda a su anchura, desde Belém hasta la parte más este de la ciudad. Entonces entramos aquí, Puente 25 de Abril, que ya fue llamada de Puente Salazar, que era nuestro dictador. Los más jóvenes acostumbran leer los libros de Harry Potter. Uno de los vilones de Harry Potter se llama Salazar Slytherin. Y eso es inspirado en nuestro dictador, porque la escritora J.K. Rowling, que escribió los libros de Harry Potter, vivió en Portugal, más precisamente en la ciudad de Oporto. En Almada es también donde se ubica la Marina de Guerra Portuguesa, la base naval que se llama Arsenal do Alfeite. Allá, del lado sur del río a la punta izquierda, tienes silos de grano. Saliendo el puente, ya no estamos en Lisboa, estamos en municipio de Almada, que es distrito de Setúbal. Para pasar el puente. Garum, o sea, peso medio de un barco. Escritas en el lado de la estatua. Era arriba de ese edificio rojo que antes. Pero se nota la canela. De guincho. Bueno, Santiña, pues aquí estamos en Lisboa, na Praza do Comercio, mítica praza. Non se me escoitará moito porque hai algo de evento, pero bueno, mítica praza de aquí de Lisboa. Sabes que está todo xa de Nadal, todas as luceciñas. Vamos a tirar por aquí para ver un pouco todo o ambiente. Vamos a meternos por a Rúa Augusta, que é a mítica rúa principal que hai dende aquí, dende a Praza do Comercio. Nada, pues vou enseñar como está o ambiente por aquí, moi bonito todo. Pois a cenar, estamos no hotel. Miña, vamos alá. Sumar. Sempre que sume. Bueno, pois aquí estamos agora de novo na habitación. Xa foi día de paseo, como vichedes, porque, bueno, aproveitamos, como vos dicía ao comezo do vídeo, para tamén vir hasta aquí, poder aproveitar para visitar un pouquiño que ven sendo a cidade e máis, e un pouquiño as afueras. Nada, mañán en principio é o día importante, porque mañán temos a actuación. Feito, temos que comer bastante cedo, porque as actuacións aquí sempre solen ser un pouco horas intempestivas, o sea, ou é moi cedo ou é moi tarde. En este caso temos a actuación ás 4 da tarde, entonces temos que comer sobre as 12:30 ou así, para sobre as 2, como moi tarde, está salindo, chegar para o ensayo ás 2:30,
concerto ás 4, durará máis ou menos 1 hora e media, calculo eu, despois sei que temos cena ca coral de ali. Así que nada, mañán é día importante, mañán vai ser o día que temos que dalo todo, é a razón pola que viñemos hasta aquí, e a ver que tal sale, xa vos vou enseñando todo. Bos días, día máis, aquí en Terras Portuguesas, hoxe é o día do concerto. Durante toda a noite hubo un montón de vento, que incluso unha vez despertaume o sonido do vento entrando pola ventana, pero bueno, vemos que temos un día bastante soleadiño hoxe, pero xa vedes aí abaixo, se vedes de aquí non sei, esas bandeiras onde anda aí con todo o vento que hai. Así que nada, como sempre, imos desayunar, despois creo que temos un poquinho mañán libre, así que aproveitarei para organizar un poquinho o concerto de hoxe, repasar as cancións e demais. E despois, nada, iremos comer cediño, porque ás 2:30 hora portuguesa temos o ensaio, e despois temos directamente o concerto ás 4 da tarde. Así que nada, primeiro desayunar e despois xa veremos. Flores. Primeiro vai o salado, despois iremos ao dulce. Isto é dulce, pero é para acompañar. Bueno, pois ahora, como os comentaba antes, temos a mañán un pouco libre. Hai xente que aproveitou para dar un paseíño por aí, ir mirar como o pueblo, e o director que ten que facer, o repasar as cancións. Así que nada, vou estar aquí un ratiño repasando as cancións, vendo que este todo ben na memoria, recordando cal é a orde, porque non sei se comentei que hoxe son 10 cancións cada coral, somos 2 corales, temos que repasar 10 cancións, cantar 10 cancións cada coral, e despois todas xuntas, as 2 corales, cantamos 2 cancións máis, en total son 12 cancións. Por tanto, bueno, pues é bastante traballo, bastante cousa que mirar, que repasar, e acordarme de, aparte do repertorio, pues, das notas tamén que hai que dar, porque se non sabedes, normalmente hai que darlle a entrada a cada voz, pues, ca súa nota. Por tanto, eu teño que acordarme que nota ten que levar cada voz en cada canción. E hai xente que di, pero non levas a nota, ademais, normalmente nunca levo partitura, nunca levo partitura, porque para min el ter a partitura diante pode levarme un pouco máis a engaño, porque teño que mirar a partitura, mirar a xente, entonces prefiero ter contacto visual todo o rato ca xente para poder indicarlle moitísimo mellor como son as entradas, matices e demais. Entonces eso requiere tamén que eu teña moi ben aprendida a canción. E neste caso, cada canción por separado, penso que sí que está aprendida, pero bueno, acordarse despois de 12 cancións enteiras, pois o mellor se non escapa algo. Entonces nada, vámoslo repasar aquí un poquinho, despois nada, directamente comer cediño hoxe, vamos para o sitio que queda aquí cerquiña andando, xa vamos directamente cambiados, xa teño aquí a roupa preparada para cambiarnos, nada máis acabemos de comer rapidiño e salir. Así que nada, a ver que tal sale. Bueno, pois son aínda as 12 menos 10, a partir das 12:30 podemos comer, así que xa repasei un poquinho as cancionciñas, xa teño máis ou menos todo preparado, e agora vou aproveitar para dar unha voltiña aquí pola zona, porque senón ás 12:30 a fame ainda non entra, así que a ver se movéndonos un poquinho entra algo a fame. E a ver o que nos atopamos por aquí. Miradouro do Observatorio do Alto de Santa Catarina. Bueno, pues desde aquí temos boas vistas a inmensidade do Océano Atlántico. Por aí queda toda a entrada de Lisboa. Aquí desemboca por aí atrás o río Tajo, e aí temos o océano. Podemos ver por aí no medio, aquí máis ou menos no medio, o farol do Bujío. Despois hai un paseo marítimo, teño unha especie de geyser marítimo, ese al final, desde aquí non se ve, pero bueno.
É o parque urbano que debe ser todo eso de aí abaixo. Bueno, hai boas vistas e hoxe hai bo día. E bueno, tamén dar un paseño por aquí antes de ter que ir comer e concerto e máis, pois tamén axuda a despexar un poquinho a cabeza e a máis ou menos relajarse, ter tranquilidade, ainda que a cabeza siga facendo rum pensando todo o rato no concerto. Todo o rato estemos dándolle voltas a que todo sale ben, pero bueno, mal será, hai confianza, seguro que sale ben. O concerto de hoxe, que vai ser o concerto de hoxe. Coral Linda Bella, concerto por el aniversario, o día 8, Pagariños de Nos. Será aí abaixo, suposo, o concerto. Bueno, despois veremos a ver como é o sitio. Bueno, pequena reflexión antes de ir para comer. Simplemente, nada, comentaros que estos concertos que son así un pouco máis lonxe, pois teñen o seu toque especial porque evidentemente non estamos acostumbrados a viaxar así tan lonxe. Sei que é verdad que todos os anos se sole facer unha viaxe ou así que sea a un sitio distinto do que normalmente cantamos, desde Asturias, Portugal, incluso en algúns momentos fixemos concertos en outros países máis lonxa. Pero bueno, sí que é verdad que se fai un poquinho duro o tema de estar tantos días fora da casa, sobre todo se a familia non o acompaña, e tes aí a xente esperando por ti na casiña, e tamén botas de menos e demais. Pero bueno, son experiencias que un se vai guardando e podes decir, oye, cantei en Lisboa, cantei en Praga, cantei en Malta, como se foi o caso. E a verdade é que son experiencias que hai que disfrutar, que hai que intentar aproveitar, quedarse con esos recordos, saber que somos afortunados de poder facer este tipo de cousas, de disfrutar da música, de facer música nós, de que a xente disfrute máis alá dos nosos lugares de orixe, por así decirlo. E a verdade é que, ainda que se fai duro, bueno, pois hai que pensar na parte boa, na parte da experiencia, na parte da viaxe, de estar con xente, socializar, conocer outros lugares, outros países. A verdade é que invito a todo o mundo que ainda non probou a experiencia de estar metido en algún tipo de grupo de música a que aproveite, porque non é mesmo solamente ir a viaxar e facer un viaxe simplemente por visitar, por facer turismo, sino que ademais de facer turismo haya un cometido, que neste caso sea facer un concerto, actuar diante dun público, demostrar todo o teu traballo e facer toda a tua música. Así que nada, era unha pequena reflexión que quería facer antes de ir comer. Ainda son as 12:20, pero bueno, hoxe toca así. Almorzar un poquinho máis cedo, comer un poquinho máis cedo para o concerto. Este hotel no que estamos nós. Moi tan mal, ten moi boas vistas. E a verdade é que as instalacións están moi ben. Bueno, pues ahora vamos todos preparadiños. Queda aquí cerquiña, supoño que iremos andando. A ver, xa vos enseño ahora como é o sitio da actuación. Vale, ben.
Bueno, a actuación lista. Vámonos cambiar, xa estamos aquí no hotel. E a mismo aquí no hotel vai ser o pincho deste confraternización. Así que nada, vámonos cambiar, poñer cómodos e vamos para lá. Pausa, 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 que non me toque la pausa. Morrendo a canção magoada. Bueno, pois día feito, día completado. Xa son as 9:30 hora portuguesa, 10:30 hora española. A mí xa o corpo me pide camiño, me pide descanso. Foi un día longo, ainda que non tivemos hoxe paseo. Sí que é verdad que, bueno, a tensión do concerto, da actuación, de que todo vaya ben, de que todo funcione, despois estar concentrado en todas as canciones e demais. Pois a min cánsame, que xa me deixa baldado cando chegan esta hora da noite. Así que nada, ahora mesmo vamos para a habitación, vamos descansar un ratiño, primeiro recoller todo, deixalo xa todo preparado, porque mañán saímos cediño, saímos ás 9:30, hora portuguesa, para chegar o máis cedo posible á casiña. Así que nada, vamos a recoller todo isto que temos todo ciscado por aquí, deixalo todo preparado e para a camiña. Boas noites. Hai que desfrenarse, señora. Acabouse o xa non vai haber máis buffet. Houve que aproveitar o último desayuno, buffet. Vai ser o que máis bote de menos, as cousas como son. Porque comer non hai problema. Comer aí, vamos todos xuntiños e nadie vai desencamiñado. Así que, para comer sempre hai xente. Dende aquí casi prácticamente se pode ver o sitio onde actuamos onte. Aí, nese local de aí. Bueno, o sea, aparte no lateral de aí. Pero aí foi onde actuamos onte. Así que sabedes que estábamos cerquiña. Bueno, pois con estas vistas nos despedimos de Lisboa. Bueno, a Lisboa mismo, Lisboa queda por lá, xa vedes, ponte alá do 25 de abril, non sei se ve moi ben, pero bueno, xa está feito, xa está acabada esta experiencia, que é verdad que foi moi bonita. Pasámoslo ben, disfrutámoslo, conocemos sitios novos. Eu viñera fai 10 anos ou así aproximadamente a Lisboa, pero sí que é verdad que, bueno, non me acordaba de moita cousa porque fora tamén para unha actuación, entonces tampouco estuvemos moito tempo paseando por Lisboa. Desta volta tampouco é que paseáramos moitísimo por Lisboa, pero bueno, sí que é verdad que me gustou recuperar un pouquiño esa experiencia de pasear pola cidade. E nada, xa temos aí o noso autobús preparado, xa a xente anda cargando as maletas, xa hai ganiñas de ir para a casa. Como só dicir, un galego pode salir de Galicia, pero Galicia non pode salir dun galego. E Hermorriña xa nos pide ir para a casiña, así que veña, vámonos. Marchamos, nos vamos. Foi bonito mentre durou. Fixo o recuento, ahora estamos todos, así que podemos marchar. Non perdemos a nadie.
Bueno, estamos no camiño de volta. Se fará unha parada dentro de hora e media aproximadamente. Foi boa. Bueno, vamos a facer unha paradiña. Manga, ananás, o sea, de mango e piña e de pesejo. O pesejo que é melocotón. Pesejo é melocotón, como non hai na España, ou no coller aquí. Aquí están de nuevo. Santa María de Feira. A comer viña, que frío. A ver, supónse que isto é un hotel, pero está feito no ano 82, seica. E a min, que baixe e se lo vea, no 82 isto xa parecía antigua. Isto parece mítico manicomio de película, porque eu creo que no 82 fixeron isto e así quedou, non o cambiaron, eh? Se alguén quere vivir unha película de terror, que ven aquí, porque nada me ven. Ir despertando, a ver, temos a próxima parada en San Simón. Bueno, compañeiras e compañeiros, xa podemos falar en español ou galego. Aquí xa nos entendemos, xa estamos en España. Lo primero es irnos en directo hasta la Catedral de Valencia. Allí comienza esto. Pois aquí estamos 3 días despois, volvemos a estar na parada de San Simón. O que pasa que ahora xa é noite. Sigue sendo bonitas vistas, pero bueno, non é tan bonito como polo día. Fai bastante frío, pero bueno, xa estamos cerquiña de casa. A ver si máis ou menos en 2 horiñas ou así xa estamos na casiña. Bueno, chicos, chicas, pues nada, simplemente pola miña parte xa está dito todo o tema dos aplausos e demais. Simplemente quero que vexamos este tipo de viaxes como que son pues unha experiencia moi boa, moi enriquecedora e sobre todo unha experiencia única, porque por poder se pode viaxar a Lisboa, se pode ir de vacacións, de turismo e demais, pero pouca xente pode decir que fomos cantar a Lisboa, ali a un local que parecía que estaba ali nun sótano e que ao final era grande e que lle gustou os portugueses e todo. Levamos un pouquiño de Galicia, máis concretamente un pouquiño de San Pedro de Nós, ali ao medio de Lisboa, así que eso pouca xente pode decir que fixera, e creo que é unha experiencia moi bonita. No dijo nada e lo dijo todo. Non me tirar de la lengua, Así que nada, non me entreteño máis, xa vamos despedindo a xente, así que moitas gracias e ata a próxima. É boa hora para chegar un lunes a casa. A 10 da noite é boa hora para chegar. A ver, vamos por partes. Primeiro isto. Pois chegamos. Por fin chegamos a casiña. Viaxe largo, verdad, pero bueno, a golpe de lunes chegando. Unha experiencia bonita, unha experiencia chula, pero evidentemente cansado. Aí vai outro. E evidentemente había ganas de vir para a casiña. Así que nada, espero que vos gustara. Así que nada, espero que vos gustara esta nova aventura, a vida de un director de coral. E nos vemos na siguiente.